Cronistas Guitiriños, estamos aquí un poquillo por, porque no somos dos que nos asustamos con a chuvia. Sei que hai xente que quedou na casa sendo de aquí, pois podes imaginarnos ter que vir dende a Coruña co temporal que collimos polo camiño, pero ainda así, como galegos que somos, vai ser que non estamos acostumados a chuvia. Entón, nada, pues, primero agradecer e felicitar a toda esta xente que está por aquí, máis que nada por ter a gallardía de saíren da casa e disfrutar un poquinho da música do noso folclore, que espero sea do agrado de todos vostedes. Hemos arrancado a noso turno con unha peza que se titula Folia de Pontevedra. De seguido interpretaremos un maneo titulado O Pito Cairo. Thank you.
deixando descansar outra vez o instrumento, interpretaremos agora, cambiando de ritmo, Pandeirada de Nebra. Thank you.
cabeza, si es que yo más experto de aquí, y toda esa pandiretada de brío. Chegan ao povo e vai relatando como son eles o centro da festa onde eles chegan, a xente empeza o baile e despois marcha e digamos que a festa remata, non? Con isto non quero poñer máis que claro que temos que intentar traballar entre todos, tentar de empurrar os nenos, tentar de atraelos de novo hacia a nosa música, posto que como non o fagamos entre todos, cada vez o nota máis difícil. Eu falo un poquinho a nivel persoal porque dou clases nas escolas, dou clases de folclore. Entón, sí que tentaría de primeiro, agradecer a todas as nais que están aquí e, sobre todo, felicitar o grupo de Pandireta e, sobre todo, a directora que anda, non sei se marchou xa, non sei se está por aquí. Marchou porque dixo que tiña... Bueno, sabemos que é unha muller moi ocupada. Sobre todo valorar o traballo que fai cos nenos, non? E máis que nada, e os nenos por aturar a ela. A nosa peza titúlase Muñeira de Castañolas. E vai dedicada para os nenos. Thank you.
máis a petición, máis eso, seguindo o protocolo dentro do escenario, non podríamos facelo, posto que hai que facelo sempre dar paso ao seguinte grupo, non? Sempre que hai máis agrupación. Se fóramos os últimos, non habría problema ningún. Ainda non sei se os chamaremos e cantamos unha final, pero neste entre, invito o grupo de Amas de Casa de Rivera coa súa agrupación Aires do Barbanza a que vayan subindo o escenario para continuar coa festa. E dou paso xa un poquinho a Madalena. A Madalena. Posto que non quero nunca que se nos esqueza o que esta muller fixo por todos nós. De feito, quero que todos saiban que eu non estaría aquí se non fora por ela. Nos coñecimos de casualidade porque levamos a Gaiteriños, fomos ali a Expo de Zaragoza e semanas despois recibí unha chamada da directora do Pabellón de Galicia pedíndome, por favor, si podía darlle o meu número de teléfono a unha tal Madalena Bringas de Ribeira. Entón, eu non sei se cometín a torpeza de deixarlle o número de teléfono e Madalena chamoume. Pero bueno, dixen torpeza en plan de bron, porque evidentemente eso foi o principio dunha grande amistade. Madalena está aquí e eu estou aquí por ela, non hai que esquecelo nunca. E por favor, antes de empezarnos, quería pedir un aplauso para esta muller.